En primer lugar, gracias por oírdes. Xa sabemos todos a que estamos. Se teño que presentar a Tomás, eu o coñezo de sobra, co cual non teño que preparar nada. O libro Saolín, antes incluso de que estivera editado, hai máis dun ano, e tampouco tiña moito que preparar. Entón vamos ir un pouco así a salto de mata, vou ir facendo unhas preguntas, e se queredes colaborar, xa que o coñecedes tamén, pois así facemos unha conversa entre todos. Tomás escribe os libros, non todos os que publicamos, pero ele escribe libros, os edita, os corrixe, os maqueta, os imprime, porque é impresor, se estropea unha máquina, incluso se atreve a reparala. No teu tempo libre fabrica cerveza, fabrica vermú, postres tamén. Quería preguntarse de camiño para que esquecime, porque eu supoño que cando te levantas pola mañá tens que facer o almorzo, empezas facendo un postre, o sea, algo para almorzar, que de fabricación propia, porque xa te coñezo. E había un postre finlandés que estaban riquísimos, porque de vez en cando trae pola imprenta, pola editora, trae cousas. Incluso tiñas un secado de embutido ou algo así. No, eso foi un experimento no trasteiro, bueno, hasta que me cortaron a luz por estar tirando de deshumidificador, pero non lle saíu. Entonces, resultame curioso, non, que unha persoa que visualizalo como unha orquesta, non, que tengo o bombo de platillos aquí, a armónica aquí, a guitarra onde poda agarrala. Máis ou menos un pouco así. De feito, pois este libro, quitando a portada en totalidade, porque hasta se imprimiu na imprenta onde traballa el. Sí, tiven que imprimilo. Porque non nos acaban a tempo. Entón, quería destacar eso, sobre todo. E o libro trata do mundo da orquestra porque el traballou de músico. É un axuste de contas con eses anos? Non é un axuste de contas. Por certo, normalmente nas presentacións de Urco, estamos bastante afeitos a facelas, son unha entrevista de mentira. Como vamos os dous, xa estamos un pouco até arriba de facer presentacións, hoxe vamos a facer o imposible. Chegamos 5 minutos tarde e vamos a improvisar as preguntas e improvisar as respostas. Bon, non é un axuste de contas, nin nada polo estilo. A min gustame de algún xeito dicir que é un pouco un vómito, non? É algo que estaba aí e que tiña medo que se me esquecese. Tamén é certo, non é realidade, é ficción. Todo que hai ficción. Hai ficción que está confeccionada con trozos de realidade, lógicamente, pero calquer parecido coa realidade, pura coincidencia ou non. Oí moitísimas veces nos 10 Brands que estiven traballando na orquestra a dicir a moita xente: ostras, habería que facer un libro sobre isto, un libro que recollese estas cousas e tal. E eu pensei no durante moito tempo. A cuestión é que cando pensei en como enfrontarme a él, resultaba imposible. Como faz un libro de anécdotas? Non tería demasiado sentido. Entón, pois, decidín facer unha cousa un pouco diferente, na que metese anécdotas, pero metese tamén algo sobre a historia deste mundillo en cuestión, ou un posible futuro, ou as cousas sucias, que non todo é bonito e todo eso. A eso vou tamén. No libro, é un libro moi coral, hai moitísimos personaxes, hai personaxes centrais, pero tamén hai moitos personaxes secundarios. E hai algúns recoñecibles. É posible que sí. Sí que te baseaches no... Me basei en persoas, pero hai personaxes que son 5 persoas ou que son un arquetipo. Por exemplo, o personaxe de Marcos é o arquetipo de persoa que se pagou a carreira ou os seus gastos currando nos Brands alí. Que foi eu, que foi o meu irmão, que foi o noso amigo común Raíces de Couso e que foi moitísima xente coa que coincidín, non? Así o máis recoñecible este o gran xefe, ¿no?, este representante e tal, pois lógicamente pois ten moito de un, pero non é o 100%, vamos, os personaxes tú colles a realidade e despois a transformas, a pervirtes e fas o que queres, porque no fondo estás facendo unha ficción. E na ficción todo funciona de un xeito diferente. Non tiven que facer moita investigación. Chámame en todo caso oportunista, por sacalo xusto cando saltou a lebre, pero... E este sistema piramidal que existe no mundo das orquestas, isto é real? O sea, que hai a orquesta A, logo a BC, logo as outras que van por debaixo, van así? Dentro dunha gran empresa, en este caso dunha xencia artística, é o lógico, non? Se tú tes, sobre todo, un material, falamos de material físico, un investimento en equipos de son, equipos de iluminación e tal, se tes unha organización piramidal en categorías, é como a roupa, non? Se tú tes 4 fillos con diferentes idades, van herdando a roupa de uns a outros.
Pues si tú tens unha serie de orquestras de A a Z, pues van herdando, se lleva aí vendendo o camión escenario e os altofalantes e todo isto. É máis ou menos así. Tamén hai unha, hai como un certo tono de nostalgia en como era o mundo da das orquestras nos anos 70, digamos, ou 60-70, e como son, como foron evolucionando cara ao espectáculo que hai agora. O último espectáculo de Orquesta Panorama, por exemplo, para facervos unha idea, é unha versión de videoxogos. Como eran as orquestras dos anos 70, a como son agora, aí sí que tes como un, hai como unha especie de reivindicación do, da pureza, non? Hai unha reivindicación da música en sí. Claro. Des primeira reseña que saiu en internet neste libro foi a de Tomás Rivera e engadiu fotos. Entón, puxo, bueno, en un dos puntos comentou precisamente eso, como modificaron e como agora as orquestas pues, venden un prototipo de, sobre todo de muller e de home tamén, que de mujeres, hombres e viceversa. O sea, non digo as orquestas en xeral, digo unhas determinadas que cobran moita pasta e que todos coñecemos polo seu nome, non? E comentario de Tomás Rivera poñía a París de Noia no 90 e pico e agora, parece que nestos últimos anos perderon as camisas. Antes importaba oír música, pasalo ben, bailar, era máis accesible para as propias aldeas, non? Porque era máis barato mover a un grupo de 5 persoas nun furgón Mercedes e 4 Bártulos que mover 5 trailers e tal, ou senón agora mesmo por moi poucos cartos venche un dúo con moita sorte unha discoteca móvil así moi cutre. Entón, pois hai menos festas, hai menos música ao vivo final porque non se poden permitir os custos desas cachés e tal. Entón, pois sí, hai un pouco unha reivindicación desa música de base e da romaría, da festa, de pasalo ben, de tomar unha empanada e ter uns gaiteiros aí se fai falta. E é extrapolable a todas a todo tipo de profesións así artísticas, porque o que vin é que ao principio da novela sigue máis ou menos a liña do tempo e hai un o personaxe dun representante que é un pouco entrañable, un pouco como un pai. E os representantes que saen cara ao final xa non son empresarios directamente. E con eso sí. É unha especie de denuncia desa desnaturalización da... A ver, eu creo que en xeral en todo isto hai unha, como tú dicías, unha desnaturalización. Tamén está, xa che digo, esta novela está moi polarizada, é un pouco maniquea por momentos, porque hai que, bueno, é unha novela breve e hai que, bueno, opoñer personaxes e tal. Pero sí é certo que hai, bueno, eu creo que os representantes nunca foron, nunca tuveron moitas luces tampouco, unha boa parte, outros sí, pero é certo que nos últimos anos dá a sensación de que, bueno, hai nos últimos 20, 25 anos ou mellor, entrou moitísima xente que eu creo que a maior parte dos representantes nunca colleron un instrumento na súa man, nin subiron un palco. Entón, pois eu creo que non sei se hai unha evolución en ese sentido que se estuvo, que esa profesión foi a menos, pero agora mesmo esa profesión non é moi digna. E hai representantes decentes, todo hai que dicilo. Pese a que na novela hai algunhas frases moi entrañables sobre eles, como a conversa entre o dono da tenda de música e un dos protagonistas, señoritas. Os representantes antes iban aos pubs, escoitaban a música que había no momento. Hoxe en día, eso sí que é certo, hoxe en día non hai música do momento. Isto xa é unha pregunta para todo o mundo. Tens esa sensación de que hai de 20 anos para aquí non hai a música do momento? O sea, son como cada un ten os seus... Sí, eu creo que nós tamén vivimos un pouco nunha burbulla, porque no, creo que non vemos Gran Hermano, ni Las Mujeres, Hombres y Viceversa e tal. Entón, eu escuito cancións aí todo o rato e digo, e isto de onde saiu esta merda? Hai un detalle coa... coa banda, a banda esta que leva o libro. Isto é porque tens unha imprenta. Sí, porque son un friki. Aproveito pa... E a... como se chaman estas cousas? Home, que non me acordo. Faixa. A faixa que leva o libro ten unhas notas musicais, que son de... La Ventanita del Amor. Creo que no meu primeiro libro na biografía poñía algo así como que Tomás González... gustalle presumir de que se pagou a carreira tocando el chacachá del tren e la Ventanita del Amor. Entón, pois, tiña que escoller unhas dúas cancións e gañou la Ventanita del Amor. E en as piezas que tocabas? Tocar. Tiño un instrumento pendurado porque nas chegado a un determinado nivel de caché, falamos de que se facían festas por 100.000 pesetas,
e cousas así, 600 euros. En Castro de Escuadro, Maceda, por exemplo, saindo de Compostela, pues, por 600 euros ibas. Entón, claro, non te podes permitir tocar en directo. Propietario dun baixo, o último ano, pasa que o último ano deixei no medio da temporada, porque era un sitio moi extraño. E despois fun durante unha época, casi a última época, pincha discos oficial, xa eu tiña un par de teclados, e, bueno, o grande, o que tiña, que era o meu teclado, funcionaba, estaba enchufado, entón, para facer as probas de son, sí que amasabas un pouco, para facer que, como que tocabas, ¿no? A xente non estuve tan mosqueada. Arriba levaba un sintetizador enferruxado, todo feito en Cristo, e levaba ali o japonés, cos disquetes de 3,5. E entón tiña ali os disquetes e eu poñía os temas. E tiña unha caixa de disquetes de reposto tamén, bueno. A veces se quedaban trabaos pola humidade e o polvillo. Unha vez en Como Bailas Carmiñas se me quedou trabao. Montar e desmontar, ir no camión. Eu non conducía daquela, pero lle tiña que dar conversa ao conductor para que non quedase dormido. Pero aparte das grandes orquestras, festas en pequenas vilas ou aldeas ou tal, aí ten que haber un montón de orquestras de mediano ou os niveis que máis ou menos funcionan igual, ¿no? Son os que teñen o camión palco de hai 4 anos. Claro, con unha pequena participación de un representante normalmente, o que tens que dar contas, e sigue existindo, hai moitísimas gradacións, moitísimos cachés. O problema é que o mercado se ve arrastrado por quen manda. Se tú fas unha inversión de X e un ano traballas, pois, o que sei, 100 días, o ano seguinte traballas 90, o ano seguinte traballas 80, a menos que metas pasta, pero se metes pasta, ninguén te garante que vas a traballar máis, non? Entón, é un pouco ese tal. E festas hai, lóxicamente, moitísimas, pero moitísimas menos das que podía haber aí 40 anos ou 30 anos. De feito... Menos días, sobre todo. Na novela hai un personaxe que non é unha persona que é o palco de cemento das parroquias, pero agora o que se leva é que o palco trae unha orquesta. Sí. O sea, non... Bueno, os palcos de cemento menos mal que non se utilizan tamén, porque son horribles. Pero bueno, eu que sei que vivín como espectador, sí que na novela sí que vivín pois o rapaz que vixila os instrumentos mentras hai a sesión vermú. Bueno, rapaz ou persona maior con determinado nivel de retraso, que sí, pues. Tamén era jefe, tome 200 pesetas e me vigila aquí os instrumentos. E quedan ali sin moverse. E quedan ali. E sí que se ve na novela, seguramente casi todo o mundo vai a topar algún lugar común. Incluso hai escenas da noite compostelana. Sí, hai unha escena da noite compostelana. Sí. Son, eso sí que son reais. Sí, os lugares son reais. E visitados. Sí. Sí, a novela, de feito, a novela é unha especie de novela negra ou de realismo sucio, unha cousa así, porque claro, ten ese punto de misterio que hai ao principio e non se resolve hasta o final. O sea, non é unha novela sobre as orquestas, hai algo máis aí. Sí. Recordo un pouco aos traballos que tivo Diego Ameixeiras, así, despois das primeiras novelas bizarras que escribiu. Tivo un par de novelas negras que se van contando pequenas escenas e vas enlazando todo. Apetece se tirar como escritor por outro camiño que non sei se é só o fantástico? Apetecíame experimentar con isto, pero non o sei. Apetecer sempre me apetece facer de todo. Pasa que sair saime máis especialmente porque, claro, dedícome a editar, a ler, o sea, porque teño que editar, a traducir e tal. Entón, ao final, a escrita vai estar super influenciada polo que comes, non? Claro. Foi complicado de todos xeitos escribilo e non meterse, o sea, sair completamente do habitual, non? Do rexistro tal. Pero sí que me apetecería en algún momento. Agora, precisamente, estou escribindo outras cousas. O sea, estou escribindo fantasía. Pero, bueno, fantasía non, estou escribindo terror e estou escribindo relato. Non teño nin tempo para escribir novela, para plantexar escribir novela. Ou, senón, estou escribindo moita narrativa infantil xuvenil. E a historia de Santiago, como se chamaba a novela de Santiago, dos sete... Ah, Galiza Mutante, podo recordar. Galiza Mutante, vai ter continuación? Sí, é unha boa pregunta. Prometín tela en decembro do ano pasado... Non son fantástica porque é de fantasía, sino porque é moi boa. Prometín tela en decembro do ano pasado, prometín tela para este Culturgal, non a teño. Pois sí, eso, entón, cústame moito escribir novela últimamente.
a eso. Gustaría directamente lelas incluso. Sí, no, no, no leo prácticamente. Leo muy poquiño, quitando o que corrixes, o que corrixo. Bueno, este título, Tomás non ten moita habilidade para poñer títulos. Son terrible poñendo títulos. Pero ese está ben, eh? Sempre me saen moi longos. De feito, a maior parte dos meus libros titulou nos David. E hai un libro que tiña título antes de escribirse. Sí. Que Galiza Mutante Poder Nuclear. Galiza Mutante Poder Nuclear. Saí do... do título. Saí do Atlético Cartel, non? Non. Que a camiseta de... Saí dunha camiseta. Sí, pero escribíchelo un pouco tempo, tamén eso sí que é certo, non? Tres semanas e media. É que me quería presentar un premio. Quería presentar o Risco de Narrativa e... E foi en plan, reto, veña. Pois ves, sí que tiña presión tamén. Sí. Non moito, eu escribo moi rápido. Eu escribo super rápido. Cando teño as ideas claras, escribo moi rápido. Cando non, son un terrible. Pero cando teño a idea na cabeza, vou moi enfilado. Dedicaballe, pois, o que sei, tres horas ao día ou algo así, máis ou menos. E si, foron tres semanas e media, bastante frenéticas. David, tú fixe unha corrección frenética de tres horas ou algo así. Si, sí, lín o libro nunha tarde e apuntei o que vi. Non moito tampouco. E ala foi. A ver, tamén é verdad que Tomás, como filólogo, e corrixe libros, edita libros, maqueta libros, está todo moi... xa se vía moi traballado. El di que non, sempre di que non. Pero o libro, cando chega un original de Tomás, ven moi traballado, non ven como un original de calquera outro. Home, sí. Hai erros que... Sí. Claro, o sea, erros hai, pero ven moito máis... O sea, ven como se estivera editado. Tamén tú estás moi afeito a os libros, o criterio de Urco, que é o meu criterio de editar. Claro, claro, o meu criterio de editar é como escribo eu. Entón, pois pues claro. De feito, se escribiras este libro outra vez, que hai un ano, non? Un ano e pico. Sí, un ano e medio, por aí. Aí non, foi en... Foi en setembro, creo. Hai sí, un ano. No, sí, hai un ano. Pois igual xa non era nin o 50% parecido, mellor. Pode ser. Tomás evolúe constantemente, está aí. Sí, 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 vamos, unha cousa terrible. Este escribíchelo no camping, porque Tomás escribe nun camping. Sí, que... sí, son o tío raro do camping. Que estar cunha mesa sí. Destas de camping, non? Si me vou só a un camping, con a escribir. Portátil. Isto vale. Que... Sí, sí, no, hai que deixar descansar as anécdotas, sabes? Aquí hai moitas, de feito, eu, claro, Tomás a contar algunha antes de escribir o libro, e aquí hai moitas que te pasaron de verdade. Están un pouco cambiadas algunhas, pero hai cousas que pasaron de verdade. E que pasaron ya a Tomás e seguramente te pasaron a moita máis xente, porque sí. Hai unha que vou simplemente dicir o que foi, que perderon a mercancía. Non fastides o libro. Perderon a mercancía abriuse unha porta do furgón da orquesta e foron perdendo a... Pero eso seguro que lle pasou a máis de un, No, seguro que lle pasou a máis de un, pero... Isto sí que pasou. Están todo día na carretera. Calquera día, pues, es que despecha la porta de atrás da... Pois eso. Bueno. Grazas por virdes y... E bueno, un placer sempre estar aquí. As miñas notas, pois. Pues. Sí, ahora... Buche, joder o boli. Ah, é que sabes que nunca traio o boli de firma.